Bos días a todos. Hoxe, desde o meu recuncho de Trevinca, nesta fría madrugada, quero aportar un toque de calidez e sensibilidade, poñendo voz ao poema Sé árbore, que a nosa compañeira María Victoria Berjano Cid regálanos no número 12 da nosa revista Nós, a xente do redor. Sé árbore. Cando encrespados ventos de infortunio te axiten, cando te zarandeen vendavais de desencanto, sé recia árbore, que sempre en pé, ergueita, agarda serea a que adormeza a tempestade. Inda que as polas da ilusión sacudan a desventura, inda que a furia desafíe a súa impetuosa enerxía, soña con que a bonanza vencerá a tormenta, con que tras horas escuras agardan días radiantes. Se coma ela, sombra coa follaxe da túa tenrura, mitiga baixo a túa dozura a aflicción doutras almas. Cal súas flores que embelesan e recenden o aire, profundas e conmovedoras sensacións derrama. Sacia ca túa suculencia dos teus froitos de piedade o apetito de amor de quen na amargura vaga. Coma ela, sé o outono murcha teus sonos, non sucumbas, non te quebres, non desfalezcas, espera con firmeza a que a primavera chame. Gracias, María Victoria.